Música para escoitar con moita deportividade. A Villarda está rexurdindo con forza a través da Liga Nacional na que participan máis de 500 deportistas. República Villarda é un dobre disco con 35 cortes de todos os estilos musicais e ponlle banda sonora a este xogo tradicional. República Villarda é un disco ecléctico no que se xuntan case todos os estilos da música feita en Galicia. O tradicional da xamanco electrónico, o melódico co hip hop ou a pachanga. Todo remexido pero non revolto, cun resultado festeiro e reivindicativo da Revolución Villardeira. A idea do disco República Villarda surxiu hai un par de anos cando pensamos que podía ser posible crear tamén unha banda sonora que ilustrara este noso deporte, non? Entonces empezamos a tantear grupos, a resposta foi fantástica e desembocou, bueno, pois, no documento sonoro, no pasaporte sonoro que chamamos República Villarda, que eu creo que é super necesario para que toda a xente coñeza na súa amplitud e generalidade todo o que é a revolución da Villarda. En República Villarda participan 25 grupos que achegan as súas impresións sobre o bater do palán contra a estornela. A única indicación que recibiron foi esa, que a Villarda se fixese música. Ante todo, era unha premisa que cada un podía facer o que quixera. Se se ve o disco, hai cancións de todo tipo, de todas as formas musicais que se poidan entender, tanto electrónica como tradicional, e iso dá fe do que el nos di, facede o que vos queirades. Hai moitos dos temas nos que están representados os propios golpes do xogo, e esos mesmos golpes son os que levan a continuidade do ritmo da canción. Isto é algo fundamental, porque é verdade que é difícil facer un disco no cal haxa un elemento de unión como é un xogo tradicional, e sobre todo facer 30 temas ou 25 temas sobre ese xogo, e que ningunha desas cancións se asemelle tanto como para decir isto está xa visto noutra canción. República Villarda é unha proposta xurdida da Liga Nacional na que participan máis de 500 deportistas. O dobre disco sae á rúa con 1000 copias, nas que, ademais, aparecen recollidos os mapas sonoros dalgúns encontros grabados.